e chamaron os veciños para protestar pola tala nesta zona neste momento polo motivo dun aparcamento, non? É unha tala moi agresiva, talar árbores para que se poidan meter os vehículos. Agora estáse justificando por motivos de seguridade, pero realmente o que é inseguro é meter vehículos nunha zona arborada. Iso sí que é inseguridade, non? Entón, o que falta aquí é unha planificación do aparcamento, claramente, simplemente o que se quere é facer un aparcamento a granel de pago, porque o que máis insiste con os veciños que é para pagar. O que temos medo é que isto continúe e que tamén se abran as portas para acabar de cortar moitas árbores que están pendentes aquí nesta outra zona e que son necesarios sobre todo para o mantemento e estabilidade da duna que existe aquí. Unha duna que nos salva do cambio climático, que nos salva da chegada do mar e aparte que pode provocar a desforestación, unha duna móvil que tamén faga chegar esa área tamén á zona que está urbanizada neste momento. Esta zona verde que está aquí está parando un pouco os efectos do cambio climático na zona urbana de Cabanas, entón iso é importante. O número de árbores que van a talar, en principio, barañanse cifras de alrededor de 160, 200, é dicir, iso depende, non? Por qué? Porque é unha cuestión tan subxectiva como que non hai informes que sustenten individualmente para cada árbore as medidas que hai que adoptar, porque pode haber árbores que poidan haber que cortar, porque estean en malas condicións, que poidan caer, pero despois hai outras que non é necesario. Por qué? Pois fundamentalmente porque se poden facer tarranchas, aguantalas, endereitalas e poñelas ao sitio. Evidentemente, os pinos aquí están nunha zona que non é moi estable, pero en calquera caso hai que saber que estes pinos teñen unha función moito máis importante que simplemente estar aí decorativos, non? Ademais, é un patrimonio que temos aquí para Cabanas, un patrimonio que está representado no noso escudo do Concello e que entendemos que hai que defendelo.